Bueno, eu as festas podo decir que a mí me gustaban máis as de antes. Os de agora, ao mellor, pois din que xa son un retrógrada que lle gustan máis as de agora. Pero as festas de antes para mí eran moito moito máis, pa miña forma, moito máis bonitas, moito máis animadas, moito máis en compañía, porque non había coches, a xente circulaba a pé, salían as pandillas, salían xuntas as pandillas xuntas pa festa, pois estaban na festa, volvían xuntas, e facíase festa para ir á festa, facíase festa na festa, e facíase festa para volver da festa. O sea, a festa duraba desde que salías da casa hasta que chegabas á casa. Bueno, estas romerías, por exemplo, das festas patronales, eran moito máis amplias, a xente non tiña o que é agora, entonces estaba a xuventude estaba esperando que viñera a festa, pasaba a festa dun ano e xa estaban pensando na do ano seguinte. Pa xuntarse pa a festa era un acontecimento pois fora do normal, a festa era unha ilusión que había a festa, hoxe, para que xa a festa todos os días. Entonces non se viven con esa intensidade. Por outra cousa, eu tamén é desde o meu punto de vista, eu chegar ás festas, a xemuntura daquela, eu con 10, 9 ou 10 anos, andaba bailando, bailaba nas festas, bailábamos, había desde o palco da orquesta, había unha parte, a mitad da festa eran os nenos. Os nenos estaban ali, atrás estaban os pais, os pais estaban bailando atrás e os pequenos estaban bailando adiante. Pero xa bailaban pequenos, pequenas, bailaban todos xuntos, desde os 9 ou 10 anos, estaban ali na festa e formando aquel corro de mini xuventú. E depois viña outra etapa, onde había outra parte da festa que xa era a máis adolescente. E logo, atrás xa estaban despois os maiores bailando, pero bailaba a festa, bailaba desde a punta hasta o final. Sí, eran festa para iso, agora hoxe non, parece que a festa faz de outra maneira. Son etapas.